Tres irmáns, un chamase ninguén, outro nadie e outro parvo. Un día, un dos irmáns caeu nun burato e outro foi axudar. O terceiro chamou a policía. Policía, policía, que ninguén caeu nun burato e nadie foi axudalo. Di o policía, pero vostede é parvo. Sí, policía, encantado de coñecelo. Teacher, would you punish someone for something they didn't do? Of course not. Well, I didn't do my homework. Nenos, por que se suicidou o libro de matemáticas? Porque tiña moitos problemas. Que lle di un árbore a outra? Que pasa, tronco? Doutor, teño o corpo cuberto de pelo. Que padezo? Padece vostede un ociño. Mamá, saquei un 10. En serio? En que materias? Un 3 en matemáticas, un 3 en lingua galega, un 2 en inglés e un 2 en música. Nenos, clase de música. Por que Beethoven non podía usar este dedo cando tocaba o piano? Porque este dedo é meu. Capitán, atacan os 40 carabelas. Unha flota. Non, flotan todas. Papá, ¿qué está más lejos? ¿Córdoba o la luna? Pues vamos a ver, ¿tú ves Córdoba desde aquí?